noso proxecto de robótica, en nada máis e nada menos que 3 días conseguimos montar robots autosostidos. Pero, como chegamos ata aquí? Comezamos o primeiro día dende cero e sen saber case nada sobre o tema, pero con moito interese por aprender. Primeiro, introducímonos no mundo da electrónica aprendendo as súas bases e tamén vendo cousas sobre os arduinos. Calquera diría que a parte teórica sería aburrida, pero os nosos profesores encargáronse de facela atractiva. Cunhas bases xa sentadas, pasamos a acción coa parte práctica, onde nos ensinaron a soldar con estaño os diferentes tipos de placas e componentes de Arduino e a traballar cun programa para deseñar o modelo que será o noso futuro coche autosostido. Xuntando o teórico e co técnico chegamos ao día final onde puxemos en práctica o aprendido ao longo do proxecto. Chegou a hora de montar robots. De primeiro temos o paseniño, que a pasiño vai andando da pouquiño. O tamborileiro leiro, que vai petando co penteiro e tamén co pandeiro. O tembleque, que te tembleque, corre pa o retrete.